é algo, vamos, moi, moi penalizado. Ser un mal pai é aquel que, bueno, pues que non prove de alimento, o que, pero non está ni la mitad de penalizado, no, que ser unha mala nai. E tú a ti mesma tes unha exigencia, claro que sí. Como non vas a tener unha exigencia? É dicir, porque, vamos, nosotros queremos a nosos fillos e a nosas fillas, e además eso está ben, quer dizer que eu creo que a cuarta ola está por definirse, e que por que a violencia é tan importante? Claro, porque marca el foco del problema. Es que en el momento que una persona es libre de verdad, es que la igualdad es un paso a conseguir, pero es que sin libertad, sin libertad para decidir realmente sobre a túa vida, sin libertad para poder construir un proxecto vital, con esa cosa que decía Kate Millett, que a mí se me gusta tanto, de esa insatisfacción das mulleres, que ¿dónde está? Pues ¿dónde está? Porque moitas veces hai renuncias vitais que se lle piden ás mulleres que non se lle piden aos homes. E esas renuncias vitais, que, por exemplo, seguro que coñecedes parellas donde pues, ela en un momento determinado renuncia ao traballo porque tiene un salario menor para cuidar aos nenos, e eso, en ese momento, bueno, es gratificante, pero sabemos que os nenos se convierten en, bueno, en adolescentes, que son cualquier cosa casi menos que gratificantes, ¿no? Y cos que hai que convivir, y, bueno, a mí me gusta, es decir, que yo también creo que hay que ser maduros y decir, bueno, es que el ser humano no solamente cuando está ahí pequeño, sino que también tiene esa otra faceta y tan compleja de decir, bueno, ¿y ahora que va a ser autónomo? A ver cómo es autónomo. Yo creo que hay, que eso que a veces los psicólogos y psicólogas ponen, ¿no?, como malestar da feminidade, ou porque as mulleres toman moitísimos máis ansiolíticos que os homes, pero unha porcentaxe moi altísima, porque chega un momento onde abandonas ese proxecto vital e, claro, xa non hai a quen coidar, incluso quien estabas coidando te dice, mira, pasa de mí, que es máis ou menos lo que te viene a decir, e, claro, eso produce unha sensación de bueno, de malestar, de que me tomaron o pelo, donde deixei a miña vida, esas reflexións das mulleres, ¿no?, entre os 45 e 60 anos tan habitual. Non sei, creo que, pero non que seamos víctimas, e que se nos sitúa en un sitio moito máis complicado, porque, claro, pensando xa que todos, homes e mulleres, temos situacións moi complicadas, é dicir, porque a precarización é para todos, pero no caso das mozas, claro, é dicir, a cantos homes coñecedes que lle pregunten a idade de Diego se vai a ter fillos? A cantas mozas se lles fai esa pregunta? E cando vas a tal? E todo eso é algo que vai, bueno, que vai sobre ti, que tes que ter moi pensado ou moi diagnosticada a situación para decir, por que as mulleres que están nunha relación tóxica soportan tanto? E yo pregunto moitas veces ás mozas en clase, vamos a ver, chicas, ¿y vosotras por qué le dais la clave del móvil a vuestros novios? Que es una práctica masiva nas escolas, o sea, que les den me dices que es una prueba de amor. Digo, una prueba de amor, pero necesitamos pruebas de amor, pero el amor no es una cosa así que nos gusta. ¿Qué pruebas necesitamos de amor? Y no, o sea, traballar con adolescentes é moi interesante. Entonces, unha das probas é mándame a geolocalización. Vou te seguindo hasta que chegues. Sí. E vou te seguindo hasta que chegues. Outra que me dice en clase máis maior, de ciclos, pon unha cámara web na habitación. Como? Ai, Dios, que me parece así como unha cosa para saber si estás ou non estás. Eso es control extremo, ¿no? Otra, las claves del móvil, esto es un clásico. Y me dice, ¿qué más? Hay un corto muy bo que está colgado en el ministerio, que es unha parella, ¿no?, donde él le dice, dame la clave, y le acaba dando ya, ¿no? Entonces, en clase me contaban, é o habitual darle as claves do móvil e que te revise os WhatsApps. Claro, eso, bueno, significa, pues chicos, tamén seguramente nós como profesoras, como nais e como sociedade temos parte de responsabilidade, tenemos igual que educar aos rapaces para, bueno, es que el amor é outra cousa, pensade que eles donde educamos na educación afectivo-sexual, na pornografía.
E nas escolas non hai ningunha materia na cal eduquemos en las relaciones libres, en cuidar ao outro, en acompañarnos, nada. Como moito explicamos a poñerse un preservativo que, vistas as instrucciones, malo sería que sabendo ler non acertaran. No, pues claro, e ni tan siquiera eso fan, que sabemos que hai un repunte, no, das enfermedades de transmisión sexual moi alarmante entre a xente moza, moi alarmante. Entonces, o sea, ni tan siquiera tenemos los básicos para decir, bueno, ¿por qué ahora los queremos educar en todo? La educación vial, la educación no sé qué. Y algo tan fundamental como é a nosa educación afectivo-sexual, a quen ya deixamos? A internet, que es donde la están vendo eles e elas? E aí, sí, bueno. Mira, quería hacer unha pequena... De xeito moi breve, que estamos no límite. Media hora, nada máis. Sería normal, entiendo. 2 minutos. Eu creo que é moi importante facer a siguiente reflexión, ¿no? Si a pesar, que tú dices eso, si a pesar das políticas de igualdade, de todo o que ten avanzado o movimento feminista desde hai varias décadas, ¿no? En relación con tempos anteriores, eu teño xa 60 e tantos anos e podo ter unha perspectiva de como era esta cuestión. E creo que se avanzou en ese no siguiente, os problemas siguen aí. Que sigue o problema da violencia, que siguen matando a mulleres, siguen a violación, ¿no? E eu creo que non se está facendo, o sea, creo que se está facendo esforzos, e ti estás facendo un esforzo intelectual, ¿no? En la dirección de buscar por qué, cómo podemos atacar este problema, pero eu creo que perdemos en perspectiva algo fundamental, ¿no? E é que o sistema global, ¿no? Que estamos nós, que é o capitalismo, para falar con toda clareza, ¿no? Desde Adam Smith para adiante, pon como básico o egoísmo do ser humano para conquistar o éxito. Eu creo que ese objetivo de Smith e do capitalismo é unha das bases da situación actual, tanto da muller como de outros problemas que existen no propio mundo, ¿no? Eu creo que mentre non teñamos a perspectiva global de que aquí hai un problema que se quere perpetuar, que é bo para determinadas persoas, que relacionan grupos de clases sociais, mentre non teñamos claro que eso funciona con uns esquemas de carácter estratégico general, vai ser moi difícil atacar os problemas concretos de cada un dos afectados. Porque efectivamente hai que enfocarlos tamén a nivel particular e a nivel individual, pero se non se resolven outras contradiccións de outro tipo vai ser enormemente complicado. E eu, na miña opinión, creo que o problema do progreso e da filosofía que plantexa o capitalismo está na base de muitísimos destes problemas, ¿no? Non é o único, hai outros problemas que creo que son anteriores ao propio capitalismo, veñen desde moito máis atrás, pero creo que unha das cuestións que a mí me chama muitísima atención é que, para ello, a esas políticas de igualdade que teñen éxito en certos sectores, o que a maquinaria mediática do sistema neoliberal a través, por exemplo, das películas, dos videoxogos, etc., a violencia sexual e a violencia en xeral é unha cuestión básica que arrastra a muitísima xente. Entón, eu creo que mentras eso non se combata de forma explícita, os outros problemas van a estar sendo atacados, sendo obviamente que hai que facelo, pero non vai ser suficiente. E eu creo que eso que é unha reflexión que habría que facer se queremos realmente avanzar de forma... É que nada, é moi interesante porque eu creo que é ao revés. O sea, eu tamén creo, ora, un día quedamos e facemos aquí un debate, Albert. Eu creo que ese é un dos erros do marxismo. Eu creo que realmente un dos problemas, bueno, habría que collernos, ir aos textos de Marx, darle unha volta, pero eu sí que creo que un dos puntos cegos do marxismo e de feito e de moitas interpretaciones actuales do propio marxismo, é dicir, de Zizek, sin lugar a dudas, del Chulhan, que un pouco eu o reviso e creo que tamén porque que o patriarcado, bueno, tiene unha tradición moitísimo máis longa e máis potente que todo o capitalismo, e además o capitalismo, eu creo que o neoliberalismo é algo máis que capitalismo. Creo que eso tamén no, incluso creo que es algo más que esa expresión que utilizábamos hace décadas de que es una frase superada. No. Sí que creo en la idea de Margaret Thatcher, es que no vamos a acabar con él, le vamos a comer el alma. Eu creo que é unha construcción dun novo suxeito, que é algo que o capitalismo clásico non conseguira.
Pero esto es para otro debate. O sea, que Albert, te quedamos emplazados, le damos vueltas en la cabeza, porque tampoco creo que sea cuestión de una contradicción y otras, sino que todas se dan a la vez. O sea, igual que el racismo, que está ahí. No, esa tesis a mí tampouco creo que está, no, eu creo que hai unha. No, que non hai unas que son principales e outras secundarias. Eu creo que é o revés precisamente. Eu creo que o capitalismo se aniñou en a discriminación das mulleres. A pregunta que eu me fago é por que non avanzamos, a pesar de todo o esforzo, a pesar de todo o movimento, a pesar de todos os éxitos que hubo, por que non avanzamos? Moito, bueno. Os movimentos políticos alternativos ao capitalismo tamén teñen A ver, é que el marxismo real e teórico e todos es puramente patriarcal. Sí, pero eu non estou facendo isto desde un punto de vista exclusivamente marxista. No, o cualquier movimento alternativo. Estou facendo desde a observación como individuo do que escurre na sociedade. E entonces eu vexo cousas e pregúntome, igual que te estás facendo ti preguntas como resolvelo, me fago preguntas de como se podría atacar eso. E creo que ten unha complexidade que solapa o análisis exclusivamente de tipo sectorial, que obviamente hai que atacar e hai que facer, pero eu creo que hai un problema de tipo general que o mellor non se está dando a relevancia que se lle había que dar. E non digo con isto que o machismo nacese e o patriarcado nacese co capitalismo, ni moito menos, pero que efectivamente en moitos aspectos, a pesar da loita da igualdade, eu creo que tamén é certo, porque no século XXI estamos nunha situación en todos os parámetros que tú acabas de decir sumamente grave. Entonces a cuestión é, que pasa? Porque isto non se dan pasos cualitativos que realmente mellore a situación. Isto que a mí realmente me fai preguntarme estas cousas. Sí. No, o debatimos, quedamos emplazados. Bueno, moi interesante. E que creo que quieren cerrar. Sí, tedes a oportunidade, como vos dixen, que de coller o libro si queredes, e Carme, pois seguro que vos lo firma moi amablemente, verdad? Amablemente. Despois do que vamos falado,